O Concello de Vilanova gozará o domingo 1 de decembro do seu primeiro desfile solidario. A iniciativa xorde dun grupo de empresarias da vila que decidiron crear un pase de modelos para promocionar o comercio local. Como a súa intención é dar a coñecer o pequeno negocio e non lucrarse, a recadación será destinada á Asociación Española contra o Cancro. Isto fixémolo un pouco pois para visualizar o comercio pequeno, as empresas do comercio daqui de Vilanova, para que a xente nos conozca un pouquiño máis. Entonces decidimos facer un desfile, pero ao mesmo tempo facelo, aportar un graniño de arena a unha causa, non? Neste caso, pois, eliximos a ECA, a Asociación Española contra o Cancro, e porque fan moita labor da que moitos descoñecemos. O desfile está organizado por 9 negocios da vila, dos cales 8 participarán mostrando os seus artigos. Ademais, conta coa colaboración doutras 96 empresas que axudarán con aportacións económicas ou produtos para sortear. Toda esta colaboración pois vai transmitida ou ben en obsequios ou ben en aportación económica. A aportación económica vai ir destinada íntegramente á asociación. E os obsequios que nos dan van ser sorteados coa rifa que se obteña na entrada do pabellón, que vai ser a prezo de €1 a rifa. E toda esa aportación das rifas tamén van a ir todas destinadas á asociación. Todas as partes implicadas no proxecto agardan que sexa a primeira de moitas edicións do desfile. Que Vilanova se converta no mes de decembre nun que se teña esa referencia de que hai cada primeira semana de decembre un desfile solidario a favor da Asociación contra o Cancro. Iso é o que desde o Concello me gustaría que sexa o primeiro de moitísimos, que todos sepamos que a primeira semana de decembro en Vilanova hai un grupo de homes e mulleres, pero sobre todo de mulleres novas e emprendedoras, que por dou a felicitación por de verdade, por este acto tan maravilloso. O desfile terá lugar no pabillón multiusos de Vilanova a partir das 16:30 horas. Pola pasarela pasarán preto de 200 modelos. A entrada é gratuita e as rifas para colaborar terán un custo de €1 cada unha.